Unha historia libre de prexuizos e cun gran impacto social, a obra Soños chega a Ribeira. 3 personaxes, un escenario e unha mensaxe. A realidade da xuventude que vive en pisos tutelados. Uns 200 alumnos de Ribeira acudiron esta mañá ao auditorio para ollar o espectáculo Soños, que busca eliminar prexuizos. Principalmente liberar de prexuizos hasta esta rapazada que vive en pisos tutelados, ou centros tutelados tamén, neste caso son pisos tutelados, e liberar un pouco os prexuizos que temos, incluso, eu creo, ademais, dar a coñecer a situación, porque, como vimos aquí hoxe cos estudantes que estaban, nin siquiera coñecían a xente que estuvera nesta situación de tutela. Entón, un pouco dalo a coñecer, aos que o coñezan libralo de prexuizos e traballar en favor da integración e da diversidade sempre. A través dunha historia que siga un mozo e unha moza que viven nun piso tutelado. Unha rapaza e un rapaz que viven nun piso tutelado, a súa tutora é quen se encarga do seu benestar, e sucede algo que non se sabe moi ben que é, non se desvela, que fai peligrar a súa estabilidade e fai peligrar que se poidan quedar ou non nesa casa. E, pois, evidentemente, quedarte sen casa é algo que marca a túa vida. Se estás constantemente nesa inestabilidade, nesa precariedade, é moi difícil desenrolar a túa vida con normalidade. Ese é o maior problema que teñen, penso. Soños arrancou este ano grazas a unha unión social e cultural. Esta peza xurde dunha colaboración de Igaxes, que é o ONG que se encarga de tutelar menores, e Cultura Activa, o Artefeito, como unha coproducción, pois iso, porque os de Igaxes querían facer unha peza que falase sobre este tema para abrilo un poquinho máis á mirada da sociedade. Sobre todo a ollada da mocidade. Está enfocada para un público novo, para adolescentes, e a verdade é que está sendo moi interesante. Tivemos sorte tamén, quero dicir, que nunca nos tocaron así uns adolescentes guerrilleiros nin nada, todos como que escoitaron moito, eu espero que se levaran unha aprendizaxe, que polo menos saiban o que é isto da rapazada tutelada. Esta actividade organizada pola Concellería de Educación foi a benvida ao novo curso para os alumnos e alumnas de primeiro de bacharelato do IES número 1 e do Leliadura. Da complexidade que é unha vida diferente da que moitos dos nosos rapaces e rapaces coñecen. Entón, esa importancia de saber que hai outras persoas que teñen outras dificultades na vida que non teñen moitos dos rapaces que están sendo público nese momento. Entón, antes de asistir en obra, traballan unha guía didáctica co seu profesorado e agora, unha vez que regresan aos centros, seguen a traballar no que é esa asunción de outras realidades, porque é moi importante traballar na igualdade, en non ter prexuizos. Precisamente o obxectivo de Soños é librarse duns prexuizos que non ten o alumnado ribeirense. Moi peculiar, preguntamos se coñecían algún rapazo ou rapaza que vivise en pisos tutelados. Curiosamente dixeron que non a ningún. De certo coñecen, porque en Ribeira hai pisos tutelados, o cal indica que en Ribeira a maravilla da convivencia total, porque non teñen prexuizo ningún. A ninguén marcou nunca ningún compañeiro ou compañeira por vivir en piso tutelado. Foi moi gratificante. Porque o importante é rematar cos estigmas ligados ás persoas en situación de tutela.